Xa está en vigor e dende agora nas estradas convencionais o límite de velocidade pasa de 100 a 90. É unha medida que pretende reducir os índices de siniestralidade neste tipo de vías, pero que os condutores non acaban de ver como unha solución clara. Creo que non van a solucionar moito. Yo creo que los accidentes más que nada están sendo por distracción e 10 km por hora yo creo que non va a bajar los siniestros. De la reforma última que ha habido, la buena realmente yo creo que es la del móvil. El móvil sí que realmente es un medio que estamos utilizando mucho, el WhatsApp sobre todo, y creo que ahí sí que es bueno incidir porque los accidentes, los siniestros que nosotros decimos es más importante eso que la velocidad, yo creo. Penso que non. O que pasaba vai seguir pasando. Eu penso que non é a reducción de velocidade, que non é a... Había outras cousas que podían facer máis daño. Ainda así, algúns tampouco lles vai trastocar moito a vida o volante. Por carreteras, eu creo que con 90 é suficiente. Supoño que os expertos teñen estudiado a disminución de accidentes en función da velocidade, non? De reducir a velocidade. A edad que teño eu xa non é para correr. Pero algún fai de daño, Algún fai de daño porque vexo seu aí na carretera que sufre moito. Hai quen pasa moitas horas na estrada polo traballo e ademais de non ver esta reducción como resolutiva, van máis alá. Nada, que non estou de acordo, porque hai que pensar que as carreteras máis ou menos melloraron, pero os coches moitísimo máis, polo cal non é como fai 40 anos, Entonces había que ter en conta iso tamén. Medida recaudatoria, simplemente. O límite de 100 ou de 90 non é onde están os accidentes. Os accidentes están en ir a 150 ou a 200 nunhas carreteras de antes da Segunda Guerra Mundial. Se os cartos das señales os invirtiran en arreglar algún punto negro, igual iba mellor. Sexa como sexa, teñan coidado co acelerador.